Ay, Dios mío. Así, pues. Licencias estados, estadas limpiadas. Non le viste, é necesidade. E agora todo o mundo ten móvil. A das avós ten móvil. Iso mesmo, a miña avó está toda por cambiar. Pois a miña, co WhatsApp e co Facebook, eu xa non podo tomar a foto. Se como, ui, que cucos. Se comida, a saber que sei. Ben, non me digas que o GPS non me útil. Non que tens o truquiño do dedo. Iso non se fai desde a prehistoria. Con iso non encontrarías ni os manos. Pois se vou que para para o Mercadona, moito tiven que chupar o dedo, pero ao final atopeno. É imposible atopar algo así. Carmen. Coñecerás YouTube, non? Claro, YouTube é unha carreira. Chamábase Rapunzel. Ainda que era máis gata que princesa. Bueno, para sacar vos selfies, para que vos serve? Estás perdida no monte e non tes o teu móvil. Como que verías a foto tan bonita que os regalos? E se estás ali no medio de tanta vegetación e non tes o móvil para mandar a vos que montar unha festa. Pois eu, se estivera perdida no monte, me empregaría unha doce muda. Isto. Estamos un pouco máis originales e quedamos todo o luego falando de ti. Tes algún problema con o móvil? Sí, Oscar. Vale, mellor pensemos. Ese... nada. Pero podemos... Riri, entroume un WhatsApp. Teño que contestar. Ti non tes caqueas. Anda, uns tardadiños. Este cousa non é que o WhatsApp. Sí, aplicación para falar con teus amigos. É dicir, persoas moi cercanas a ti. Pero non te preocupes, Yara, que ti non o precisas. Por que non o preciso? Non importa, deixemos. Bueno, pensemos en algo. E se lle preguntamos así, claro que sí, guapi. Sí, para mí, descarga para comprar el dinero para sí, Vale, por favor. Ainda cando por curiosidades, eu non a coñezo. Entón, cal é a canción de moda? A de Paquito Chocolatero, sei